Non se trata dun problema novo ni moito menos exclusivo de Porto do Son, pero dende hai un tempo o Concello está a rexistrar un incremento de vertedoiros de residuos en varios puntos do municipio. Últimamente estánse dando moitísimos casos de vertedoiros incontrolados, co cal estamos facendo o posible por erradicalos a maior parte deles, non? Temos moitos medios desde o Concello para erradicar este tipo de vertidos, pero vemos que pouco a pouco os traballos que facemos como se non tuveran consecuencias, non? A verdad que a min como concelleiro a verdad que me doi moito ver que semana a semana temos recollida de enseres cada 15 días, pasa un camión onde che recolle, incluso che chaman a casa para que ti deixes os enseres ao lado do contedor máis cercano. Facemos moita comunicación, moita labor nas redes sociales, pero é un problema enorme. Ademais da recollida periódica de enseres, o Concello pon a disposición da cidadanía un servizo de recollida puntual e o traslado ao punto limpo dos máis voluminosos. Facemos chamamentos, sacámoslos nas redes sociales, a xente que solo que chame ao Concello a buscar, incluso fora dos días de recollida propios, que anunciámoslo na prensa, puñemos carteles nas parroquias, nas redes sociales, pero ainda así non parece que non chega. Eu sempre fago o mismo, pido a xente esa que, ainda que sea fora dos días, que chame ao Concello, que me chame a mí personalmente, o meu teléfono está a disposición de todos os veciños, e eu mismo, con personal do Concello, iremos a buscar ese problema. O que non quere que aparezca todo tirado por aí, non? Dentro do Departamento de Medio Ambiente están a realizar tamén numerosas campañas de concienciación con especial presenza nas redes sociais para acabar con estas prácticas que supoñen un atentado contra a paisaxe e o medio ambiente, así como un importante dano para a imaxe turística do municipio.